Pois aquí está, de volta, no que anda aí o profesor Tobío. Que tal, profesor? Aquí estamos, moi ben. Como estamos? Que tal vos? Primeira cousa, parabéns. Premio Talentos Emerxentes en Oncoloxía, non? Sí. Por un traballo sobre o cancro relacionado co fígado, pode ser? Bueno, sí, últimamente foi no que máis estamos traballando en cancro de fígado no contexto das mutacións que causa o virus da hepatitis B, que é un virus que infecta a 4% da población mundial. Pero chegastes como a demostrar ou a ver que hai rasgos, hai cousas que pasan ao millor casi 20 anos antes de que se desarrolle o cancro, Vimos non? que nos doentes que están infectados co virus da hepatitis B, en algúns casos, ata 20 anos antes do diagnóstico dun tumor, ese virus xa causa as primeiras mutacións responsables do cancro. Co cal que sería importantísimo para poder Claro, para ter detectar. controlado precisamente. Sí, de cara ao diagnóstico precoz, por exemplo, e tal, bueno... Non fai máis que recibir premios. Últimamente sí, pero bueno, non recibí metido. premios na miña vida, ahora levo 2 anos que parece que sí, pero bueno, aí son rachas. A xente pensará, está metido aí no laboratorio todo o día? No, de todo, Bueno, sobre todo parabéns, escribindo moito. Parabéns. Creo que nos queres sorprender. Bueno, pois imos a facer un xogo, de acordo? Vamos a poñer un xogo. Vas facer ciencia, non maxia. Vamos a facer Non sei, pero antes dixo que tiñamos que apostar. Tens que apostar cartas, veña, vamos a propoñer o Perdón, seguinte. antes, os trucos, os experimentos do profesor Tobío teñen unha característica, que sempre parece que van mal, que van así rascando contra as paredes, pero... En último momento... Bumba. É ciencia, claro. Bueno, pois imos a coller esta... Aquí simplemente é auga, de acordo? Imos a botalo neste vaso. Auga. E agora vamos a poñer o seguinte, como o traballo dos trileros de toda a vida. Imos a mover, tedes que averiguar onde... De acordo, da casa tamén, eh? Tedes que averiguar na casa onde está a bolita, non? Eu perdime un pouco, pero creo que eu teño máis ou menos localizado. Veña, xa está. Onde está? A ver, non é por... Pero ti desde aí ves a auga. O que vexo é que onde botou a auga ese vaso ten unha pegatina. Teñen todos pegatina. Ah, entón xa me liei. Pensei que só era un. Pero eu diría que... Venga. Para min é o que está máis preto de Juan. Pois para min é o contrario, o que está De máis preto acordo. de ti. Bueno, pois mira, vedes, no primeiro, aquí non temos nada. No segundo, aquí non temos nada. No terceiro, non temos nada. Amigo, Que pasou aquí? iso é que desarrollastes unha materia, unha tecnoloxía que absorba a auga, que son eses vasos están feitos desa tecnoloxía. Non é así, pero non vas mal encaminado. A tecnoloxía, ímos a desvelar aquí o que está pasando do outro vaso. O que está pasando do outro vaso é isto, mira, temos unha cousa que se chama polímero super... Epa. Bueno, que che digo eu? Un polímero que É un polímero que absorbe a auga, superabsorbente, de acordo? Entón, pois, simplemente, o que pasou no vaso é que botando un pouco de auga, veredes que, en cuestión de nada, de poucos segundos, veredes como isto comeza, digamos, a gelificar, non? A serificar, dades vos de conta, mirade. Convírtese nun sólido. Prácticamente, E queda pegado no exactamente cudo vaso. o mismo e tal. Isto que se chama, pois tamén neve artificial e tal. Isto deixades un poquinho máis. Para facerlle trucos aos nenos, é unha maravilla. Exactamente. Aos nenos e aos grandes, claro. Entón, isto convertese en neve, vedes o que hai aquí dentro, non? Exactamente o mismo, dades conta, vale? Isto podese coller, é como... Pero que é, como neve ou que? Como neve, efectivamente. Isto é como se traballa tamén a neve moitas veces na televisión. De acordo, que estes polímeros superabsorbentes. Podo tocar isto? Sí, claro. É un polímero de toda a vida, Juan. Entón, que aplicacións... Típico polímero, o rectángulo, o polímero da grela, o polímero do tambre, esos polímeros que hai. Que aplicacións ten isto? Que textura ten isto? Sí. Isto vicia, podo estar así toda a tarde. É como neve. Que viva o polímero. Que aplicacións ten isto? Bueno, pois como vos podedes supoñer, pois calquera cousa que por exemplo, nos cueiros, vale? Nos cueiros, nas compresas... Están feitos de polímeros. Estes cueiros, imos a destripar un. Pero antes de nada, para que vexades a capacidade que ten absorbente, aquí hai, bueno, algo menos de medio litro de auga. Nos o que vimos no laboratorio, estes días, sabedes que facemos de todo, investigar en cancro e tamén traballar con cueiros. Vemos que un cueiro pode absorber ata 1 litro de auga. 1 litro de auga, vale? Aquí hai menos, aproximadamente hai medio litro, algo así. Imos a afastar isto para aquí, mentre traballamos, se queredes, aquí neste outro cueiro, para que vexades
bueno, o que non sabedes o que é un cueiro porque non tedes fillos, pero os que temos fillos sabemos perfectamente. Ou temos fillos e non abriche nunca por dentro. Non abriche nunca por dentro, eso é verdade. Pero bueno, vedes que está a parte de atrás do cueiro, de acordo? Entón, bueno, simplemente podemos abrir esta... Ten como varias capas, non? Varias capas. Isto que leva tamén un salva-slip, non? Tamén, sí. A mesma tecnoloxía, fixade o parecida, porque tamén aquí vedes que hai unha pequena capa de, digamos, de algodón que se pode retirar, sencillamente retirar. E despois, nesta capa que hai por detrás, que podemos abrir aquí dentro. Hai cousas que ten un cueiro por dentro, eh? Sí. Aquí dentro é onde está ese polímero superabsorbente, que foi o mesmo que recollimos para empregar este experimento. Por tanto, isto é algo que podes facer na casa se vos aburrides. Vamos a coller esta cartulina negra para que vexades mellor o produto que hai aquí. Pero, basicamente, se tiramos agora, mira, fixadevos, como por retirar esta pequena capa, xa sae aí. vedes este polviño que hai? Sí. Ese é o polímero. De acordo, este é o polímero. Este polímero, pois, é o que, finalmente, absorbe toda a auga que tedes no Canto máis polímero lle botes, máis absorbe. Canto máis polímero lle botes, máis absorbe. Bueno, a verdade é que estes polímeros poden absorber hasta 500 veces o seu volumen, perfectamente, non? Entón, bueno, pues teñen esa capacidade para absorber, esta digamos... Esta tecnoloxía tampouco ten tantos anos. Pois non sei cantos anos ten, ¿no? Pero ten moitísimas aplicacións. Porque antes era un cueiro, lavábase o día seguinte o mesmo. Sí, eu acordo eso, eu tiño 50 anos, o sea que esta tecnoloxía tampouco é... Estes polímeros están baseados no ácido acrílico, entón tamén con eles tamén se emprega, por exemplo, para preparar pinturas, digamos que ten moitísimas aplicacións científicas. É sorprendente, fixadevos, un cueiro, que non é nada, aquí que vamos a botar creo que 400 mililitros de agua pode absorber tranquilamente até 1 litro, non? Leva algo máis de tempo, pero perfectamente sin deixar ningún tipo de líquido. Por eso son tan caros. Son bastante caros. Baratos non son. Claro. Que bueno do truco este, como fixeche. Pois nada, se queredes sorprender os que estades na casa, rapaces, sobre todo, se un día queredes sorprender, pois coedes un cueiro, pasades algo de tempo rascando este polímero, obviamente non comades o polímero, de acordo? Eso é algo que non debedes facer, supervisión dos adultos sempre, ante todo. E nada, pois unha pequena parte deste polímero podela empregar para facer algún destes... Porque compralo a granel non... Tamén se pode comprar, o que pasa é que, bueno, igual gastades 10 euros para 100 gramos é algo que podedes conseguir cun cueiro perfectamente. E unha pregunta, este polímero agora se podería meter ao lado dun deshumidificador e volver a empregar uno? Poderíase volver a empregar, hai unha tecnoloxía que en cuestión, bueno, igual levaría prácticamente unha semana recuperar o tamaño original. Non sei, co deshumidificador nunca probei, igual sí. Fabricantes de chubasqueiros e cousas así que o teñen en conta, non? Seguramente xa o teñen moi en conta, non? Bueno, profesor, moitas gracias. Pois nada, cousas sencilliñas. Descansa un pouco en Semana Santa, tampouco hai que estar aí dándolle seguido. Xa estamos dando para o siguiente, así que unha vez que veñan xa sabemos o que vamos a facer tamén. Perfecto. Está pensadísimo. Pois foi un placer volverte desde aquí, profesor. Nada, a vos, encantado de volveros a ver. Un placer. Un placer, profe. Moi ben, agora imos a chegarnos outra historia.